Pois, boa día a todos e a todas, todos os centros que estades conectados. Hoxe temos a conferencia de Francisco Narla. Francisco Narla é un escritor galego, un escritor de aquí, do país de Lugo, un escritor que el estudou ingeniería, matemáticas, na súa xeito laboral pois é comandante de voo comercial. Pero a pasión de Francisco son moitas, non podíamos decir que se detén solo na escrita, senón pois, que tamén se dedica pois, falábamos fai un momento, a pesca con mosca, agora desde fai un tempo comenzou co tema do cultivo de facer mel, é unha persona que ten moitas curiosidades, non? Quizás aí este o secreto de que sexa bo escritor. Das numerosas novelas, a maioría son de un corte histórico. Eu destacaría, aquí teña apuntado un par delas, Asur, Laín el Bastardo e a última que publicou, que é Fierro. A novela histórica é un xénero un pouco incomprendido sempre, non? Pero que sempre ten os seus lectores fieis. Nos vémolo perfectamente sempre que aquí na biblioteca. Pode englobar a sí mesmo todos os xéneros literarios dentro dunha novela histórica, non? Sobre todo, pois, Francisco Narla, pois, reflexao así en Asur, non? Unha historia de aventuras, unha historia frenética con esas hordas que veñen do norte. Asur, pois, ni máis ni menos, sacou unha publicación este brao en plan premio, porque tuvo 300.000 libros vendidos. Eso é moi fácil decilo, moi difícil conseguilo. Laín, pois, primer premio en narrativa histórica. Fierro, eu, desde logo, sempre o digo, díxenllo, yo levo dito 1000 veces a Francisco, a xente que ven aquí á biblioteca, considero como unha das novelas que máis me gustou. Eu lina no 2020, unha novela do 2019, pero desde logo que é unha das novelas que máis me gustou. Hoxe eu teño a honra e o placer de presentar a Francisco Narla, a concelleira de Cultura que estuvo presidindo todas estas conferencias. Hoxe non pode estar, pediume que a disculpara e así o fago públicamente. Eu remato aquí. Francisco, tes 25, 30 minutos, logo a ver se podemos ter un turno de preguntas que son máis interesantes. Eu, antes de darche paso, sempre me gustaría empezar facéndoche unha pregunta, e é un pouco que é o que te motiva e o que te leva a este xénero de novela histórica. Moitas gracias, Francisco, por estar con nós, de corazón. Sabes que eres unha persona querida aquí en Beré. Moitas gracias. Moitas grazas, Vicente, grazas de todo o corazón. Sabes que é correspondido e, ademais, quero dar públicamente as gracias pola iniciativa a todos os rapaces que se están unindo, os colexios, por animarse a compartir este ratiño con nós, e a vos, a biblioteca, porque facedes un traballo fantástico. Dame moita pena non poder estar aí, gustaríame moito estar aí. Vou intentar que os rapaces o pasen ben, porque a mellor algún que está pensando ahora vai vir este a soltarnos aquí un rollo calquera. Bueno, intentaremos pasarlo ben. E para contestar a túa pregunta, a min lévame a escritura de novela histórica o feito de ser lector de novela histórica. Eu sempre teño dito que o escritor, ante todo, debe ser un escritor honesto. Non me refiro a que roube ou non roube, ou a que vaya apañando cartos polas esquinas ou non. O dicir un escritor honesto, refírome a un escritor que escriba aquilo que lle gustaría ler. Sempre fui un lector moi ecléctico, lía moitas cousas diferentes, pero a novela histórica era un dos meus xéneros favoritos. E despois as miñas dúas primeiras novelas foran por distintos derroteiros, cando chegou o momento de enfrentar Asur, que foi a miña terceira novela, pois dime conta de que había deixado aí a novela de literatura histórica de lado e que podía ser unha boa aproximación. E desde entonces, simple e llanamente, porque hai que pagar as facturas. Porque se a día de hoxe me dera por escribir unha novela de misterio tipo Agatha Christie, pois non vendería tanto. O mercado é o que é. Para que os rapaces me entendan, imaginen que ahora, eu que sei, Woody Allen anunciase que vai facer unha película de acción, ou que Pedro Almodóvar anuncia que vai facer unha película
eu que sei, un musical. Asociamos a un artista cun certo tipo de xéneros e, bueno, é o que ten que ser. Arthur Conan Doyle acabou matando a Sherlock Holmes por puro despeito, Pablo Picasso acabou farto do cubismo, por eso se mergullou noutras cousas como a cerámica e demais. Somos presos do que nos dá relevancia e do que nos consigue acercar ao público. Poucos escritores teñen cambiado de xénero e saído airosos do asunto. Bueno, deixando a un lado iso, pediume Vicente que faláramos hoxe un pouquiño da historia e de como se reflexa a historia, como se reflicte a historia nas novelas, na narrativa. Vamos a intentar facelo divertido. A verdade é que a culpa de todo, no meu caso, ten ao pan. Sí, o pan. O pan. Veredes, eu recordo moi ben a primeira vez que fui a Francia, cando fui pedir pan, fai moitísimos anos, bueno, nin avión, nin nada, teño 43, tería 16 anos ou 17. Cando fun a comprar pan e atendíme ali como puiden, bueno, como un francés macarrónico, e me deron unha baguette desas, que hai que poñer as sardiñas en fila india para facer un bocadillo, porque son así estreitiñas, dime conta de que estaba en algún sitio diferente. Pero pregunteime por que facían o pan así. E veredes que o pan ten moito que explicar da xente. E o pan axúdanos a comprender a historia da xente. Parecerávos que non, pero resulta que os franceses facían o pan así por dúas cousas principais. Polo tipo de trigo que tiñan, que non tiña tanta forza nin é tan panificable como outros trigos da nosa terra, e porque logo aguardaban o pan desa maneira nos zurrós dos pastores. Usaban zurrós largos. Ese uso do cereal define moitísimas cousas ao largo do mundo. Por exemplo, en México, por exemplo, falando da península de Yucatán, os mayas, que realmente significa fillos do maíz, o maíz non ten gluten, non se pode panificar. Por iso usan as tortitas para os tacos. Nós temos o pan que temos porque usábamos unhas variedades de centeo e de trigo moi pesado, con moita cantidade proteica, e daba ese pan que así sendo pequeniño pesa 4 kilos e que dura 4 días ben. O pan ten moita culpa de moitas cosas das que eu entendín a historia. Imaginade a panadería máis cercana que tedes. Non sei se a veredes, onde vallades comprar o pan habitualmente. Imaginade a panadería, védela aberta as súas portas, o cartel onde pon panadería o que sexa. Pois ora imaginade que nese cartel hai pintado un pene enorme. Sí, unha caralla. Un pene enorme. Que vos faría pensar? Dirades, este está tolo, que está dicindo. Que raro é falar estas cousas sen ter a reacción do público. Sempre busco unha sonrisa, ademais, así é complicado. Bueno, e diredes, este de que está falando? Falamos dunha panadería, non dun antigo videoclub daqueles de películas porno, nin de... Vale. E que ten que ver isto coa historia? Ten moito que ver. Porque sabedes unha panadería na que había un pene enorme na porta para anuncialo? En Pompeia. Soavos o nome de Pompeia. Esa cidade, Pompeia, Herculano, cerca da actual Nápoles, que queda devastada por unha erupción volcánica, como rexistra Plinio el Joven, un famoso escritor, sobriño a súa vez de Plinio el Viejo, un famosísimo autor clásico. E na que, famosísimo, pero bueno, ten cousas complicadas que tamén teñen que ver coa nosa conferencia. Plinio el Viejo, por exemplo, pensaba, o do pene no pan xa os explico nun momento, vou deixando eso para un pouco máis adiante para ir mantendo a tensión. Plinio el Viejo pensaba que podías curar un resfriado dándolle un bico a un ratón, un fociño de ratón. Tamén cría que, inda que estaba bastante seguro de que as sirenas eran cousa de mentira, cría que os unicornios existían de verdade. O sea, que todo o que dicía Plinio el Viejo non está ben posto, non está ben dito, pero sí acertou en moitas cousas no seu compendio de historia natural. O seu sobriño relata o feito da erupción que o mata, e a día de hoxe, esa cidade, Pompeia, que quedou sepultado baixo cenizas, é un dos xacementos arqueolóxicos máis importantes do mundo, porque permítenos ver un instante concreto da vida da antigua Roma.
atópanse moitísimas cousas, os frescos de moitas casas, as maneiras nas que construían, as maneiras nas que traballaban os materiais, porque de feito hai unha casa famosísima que estaba en reformas, teñena preparada, do lupanar, do club de carretera daquele entonces, temos moitos datos de moitos lugares distintos de Pompeia. E un deles é a panadería, a súa panadería. E na panadería, como decía, había un pene enorme dibuixado na porta. Que ten que ver isto co pan, co entender a historia, con... A día de hoxe, seguro que se chegara desa panadería do barrio e tivera un pene enorme na porta, non o entenderíades. Pero en Roma era normal. Nós, a día de hoxe, entendemos eso dunha forma relacionada únicamente co sexo. Pero o cidadán romano usábao dunha maneira moi distinta. Os símbolos fálicos, ou epifálicos, teñen ademais un carácter, agora chega a parte sesuda da conferencia, que se soe dicir atropopaico, de protección. Hai moitas referencias nese sentido en moitas culturas antiguas, é algo que nós perdemos coa cristianización e coa... Non, bueno, que perdemos, que cambiamos na forma da nosa sociedade. Ese pene enorme, esa caralla enorme enriba da porta dunha panadería, o que está dicindo é este lugar de felicidade está protegido, intentamos alexarnos do mal de ollo. Porque os romanos eran tremendamente supersticiosos. Pensade que na súa lingua, nos seus xestos, deixáronnos moitísimas cousas como, por exemplo, pois que, eu que sei, que o home máis asustado do mundo era sempre un lavandeiro que vía un moucho, porque o moucho asociábase cos mortos. Os mortos implicaban vestir de negro. E se se vestía de negro, non había que lavar tanto a roupa como se vai vestido de outros colores. Teñen moitas cousas que demostran esas supersticións extremas. Con isto quero dicir, é imposible que non nos adaptemos a entender nunha novela, nunha narrativa, nunha película, como era a Roma daquel entón. Por exemplo, isto lévame a algo que me gustaría falar, espero que a diferencia de xeración non sea un problema, pero pensando nesta conferencia, creo que a maioría de vós, se non a viu, estaría casi seguro de ter algunha referencia da película Gladiator. A película esta de Russell Crowe, dirixida por Ridley Scott. Desde o punto de vista histórico é un disparate. É un disparate, e é un disparate porque o ten que ser. Marco Aurelio non foi asesinado polo seu fillo, hai moitísimas cousas. Os gladiadores non vestían como vestían, Cómodo, o fillo, é verdade que ascende ao trono, pero ascende con 19 anos, non con 30 e pico. Bueno, hai moitos detalles. O que quero dicir con isto é que moitos deses detalles que son un error non son os máis importantes. Os máis importantes é que a representación da xente de como é a sociedade romana daquele momento non é correcta. E non o é porque non o poderíamos comprender. Imaginade esa escena de que cando chega Russell Crowe a Roma, pasa diante dunha panadería, imaginade que hai ese enorme pene diante dunha panadería. Pensaríamos que é un club de carretera, non pensaríamos que é unha panadería. Non podemos entender, porque queremos ver desde o presente como era a xente daquele entonces, e non é certo. Pero, e aquí está a colación da conferencia ou da charla, non importa, non ten a máis mínima importancia. E por que non ten importancia? Porque cando un está facendo a narrativa, non importa. O que importa é a propia historia, a acción. Tes que dar un sentido e un espírito que reflicta o momento do que estás a falar, o momento no que viven os teus persoaxes, e que lle dea, digamos, que lle dea, que teña consecuencia, que sea veraz co momento do que estás a falar. Pero, ante todo, o que debe primar é a historia. Por exemplo, no caso de Gladiator, cando se fala cando matan a súa muller e o seu fillo, eso é un recurso de Hollywood de toda a vida. Os guionistas chamanlle a muller na nevera, deixar a muller do protagonista apartada ou con un problema ou con un compromiso ou a que lle dean morte para motivar o protagonista, pero que non teña que traballar na historia. Nos vemos que
desde unhos bosques de Xermania que parecen plantacións de pinos, que non teñen nada que ver cos bosques que tenían naquel momento Xermania, vemos partir a Russell Crowe, o protagonista, a toda a velocidade para intentar salvar a súa muller e cando chega a súa propiedade queda devastado, acaba capturado como esclavo. Bueno, todo iso é algo que nós podemos entender porque entendemos o feito de perder a súa muller, de ter as ansias de venganza, pero a forma realmente en a que ele houbera entendido, o que ele houbera vivido eso, non ten nada que ver coa realidade. Pero temos que velo desde o punto de vista de que contar unha historia ten que empatizar co lector, co espectador que a vai ver. Hai moitos exemplos no cine, nos videoxogos, nas novelas, en que eso se fai así. Pensando estes días en que a conferencia era para rapaces e adolescentes, pensaba, a mellor Assassin's Creed, o xogo, o videoxogo, Assassin's Creed. A maioría das cousas que se contan no videoxogo tampouco teñen sentido estricto desde o punto de vista histórico. Sí, hai unha inspiración, pero os templarios non estaban ocultos desa maneira tan especial. Os propios Assassin existiron de verdade, é verdade, houve unha secta que se chamaban os Assassin, da que sabemos pouquísimas cousas, porque foron vencidos por los mongoles e destruíron as súas bibliotecas, e todo o que sabemos dos Assassin quedou respecto ao que contaban os seus inimigos. O propio nome, Assassin, fixadevos a importancia de que desa secta ven a palabra asasino, e asasino existe en moitísimos idiomas, pódese usar así en castelán, pódese usar así en italiano, pode usar así en portugués, pode usar así en francés, en inglés, con distintas connotacións e matices. Estes foron unha derivación de unha rama do chiísmo musulmán que decidiu, según parece, según algunhas das versiones, asentarse nas montañas do actual Irak, nunha fortaleza desaparecida a día de hoxe, da que só quedan as ruínas, que se chama Alamut. Parece que o nome, según algunhas teorías, ten que ver co feito de que estaban todo o día fumando hachís, lle daban todo o día os porros. Algúns para inspirarse para eses asesinatos, outros para poder convencerse do que lles esperaba en caso de morrer era un lugar moito mellor. Tamén hai outras versións, outras crónicas que falan de que o nome ten que ver con unha expresión de desprecio, como que eres un desfeito da sociedade ou non tes moita importancia. Evidentemente, no xogo todo eso non se plantea, porque claro, como querrería eu xogar cun drogadicto de protagonista ou cun tipo que é un desfeito da sociedade? Non, eu quero que o meu protagonista do meu videoxogo sea un tío atractivo e chulo e que teña moito interés para empatizar con el. Mais un videoxogo que está pensado para ter ese gran héroe que cumpra os cánones que debe ter un héroe. Da mesma maneira, se, por exemplo, faláramos de Braveheart, outra película famosísima, non sei se, espero que toda a maioría da xente avise ou sepa do que estamos a falar, fala de William Wallace, o gran héroe escocés que defende a liberdade de Escocia. Desde o punto de vista histórico tampouco ten ningún sentido. Hai que pensar que 500 anos despois do como se narra a película, Escocia acabará unindo de forma voluntaria a Inglaterra e formará parte do Reino Unido. Pero no caso de William Wallace, a película comeza falando dun pequeno vivido na miseria, na pobreza, que non ten nada, e que desa maneira a súa loita cos terribles ingleses que si o teñen todo e que lle van a matar os seus pais. Non é certo. William Wallace, desde ningún punto de vista, era un noble, de feito. Tiña bastantes terras e era dunha posición importante desde o punto de vista desa Europa feudal que vivíamos na época medieval. Pero claro, é máis fácil empatizar cun pequeno que está pasando problemas económicos e que está morto de fame que empatizar cun noble que protesta porque lle quitan as terras. Da mesma maneira, agora acabo de dicilo, probablemente as protestas orixinarias entre Inglaterra e Escocia teñen que ver co reparto de terras que o rei de inglés quere facer nese norte escocés. Sen embargo, na película a motivación, de novo, esa muller na nevera que fan os guionistas de Hollywood debido a un amor truncado. Non é realidade. Todos os exemplos que estou intentando poñer van sempre na mesma línea.
Grandes novelas, grandes éxitos, Ben-Hur, me vale calquera das versións, tanto a máis moderna como a antigua de Charlton Heston que abotan todas as Semanas Santas ou a propia novela, que é moi recomendable. É un disparate histórico, un disparate desde todo punto de vista. Sinué el Egipcio, a famosísima novela de Mika Waltari, tampouco ten sentido desde o punto de vista histórico. De feito, hai unha verdadeira historia de Sinué que figura nos papiros egipcios, moi anterior, tanto é así que o propio Mika Waltari fala de que o seu protagonista leva o nome porque a nai decide poñerlle o nome do protagonista daquel antigo conto. Ninguna desas grandes novelas de éxito ou películas de éxito ou videoxogos de éxito teñen rigor histórico, pero que non teñen que telo. Teñen que captar ese espírito. Por exemplo, antes falábamos de Braveheart, o noble que se enfrenta a todo un país, a toda Inglaterra. Bueno, é importante que o reflexamos como un pequeno pobre en lugar de como un noble tal. Simplemente se trata de que o espectador empatice con él. O feito de que se levantou contra todo un reino está aí, reflítese o espírito. Tamén hai outras cousas modificadas, por exemplo, en Braveheart, que me veñen ahora a cabeza, modificadas dunha forma dulcificada. A William Wallace, cando mataron, non recordo ben, pero creo que obligáronlle a tragar os seus propios testículos despois de castralo, despois desmembrárono, arrastráronos os restos por Londres durante bastantes kilómetros, repartiron os seus pedazos por todos os extremos de Inglaterra para dar unha lección. Na película non se ve unha barbarie así, porque quedaría mal que o protagonista perdería moita intensidade. Igual que na película parece que a súa morte sirve para asegurar unha paz estable con liberdade para a Escocia e non ten nada que ver, non é así. De feito, o nome de Braveheart, de Corazón Valiente, non o levaba William Wallace, quen o levaba era Robert Bruce, o que na película lle traiciona. Pero a película é maravillosa igual, porque conta unha historia fantástica e si respeta ese espírito, si respeta esa loita entre un país en inferioridade contra outro que teña moita máis capacidade militar. O mismo con Gladiator. Non é verdade, moitas das cousas que contan non son rigurosamente históricas, pero si reflicte relativamente ben unha época e un momento e axúdanos a comprender esa Roma tan complexa do momento máis álxido do século II despois de Cristo. O mismo sucede con Ben-Hur, falaba antes de Ben-Hur. Cando empeza a película, por exemplo, a clásica, aparece Charlton Heston, un tipo alto, atlético, vestido cunha toga, ou algo parecido, un quitón. No, se fora xudío, se fora hebreo, levaría uns riciños aquí colgando, levaría unha quipá, levaría unhas camisetas que teñen unhas especiais flecos na cintura, chamados zit-zit, non recibiría nin falaría desa maneira, tería máis presente o seu Deus na súa forma de expresarse. Non se representa un xudeo como tal, nin as súas costumbres serían como as que se mostran na película, nin cando invita a comer a mesala sería desa maneira, pero igual. Bueno, de feito, Ben-Hur empeza cunha escena falando dos Reis Magos, que non é nada histórico desde o punto de vista, empezan unha reunión dos 3 Reis Magos. Non importa. A narrativa o que ten que facer o escritor, sexa o guionista ou sexa o escritor de novelas, o que ten que facer é contar unha historia que mereza a pena. Eso é o que importa. Que teña sentido e sexa veraz cunha época. Pero a realidade non funciona da maneira na que funcionan as películas. A veces, o final das nosas historias, das nosas vidas, das nosas biografías, non funciona. Napoleón. Se queres contar unha grande novela de Napoleón, ao final morre desterrado e non se sabe se non está moi claro se envenenado ou non. Salle todo mal. Encima os seus soños de grandeza de Francia non se confirman. Sería un final moi malo. O héroe acaba mal e encima non deixa un legado que perdure, desde o punto de vista filosófico ou histórico. Queda un legado distinto pola grandeza do seu momento, pero non é o mismo. A vida e a historia non se comportan como se debe comportar unha narración. Isto lévame a outra parte da conferencia para rematar en pouquiño, para dar hueco a ver se é verdade que podemos conseguir que a xente se anime a preguntar.
Non hai que malinterpretar. A historia é unha cousa e a narrativa é outra. Se eu quixera escribir de historia, escribiría ensaio. E dedicaríame a estar todo o día no campo facendo investigacións arqueolóxicas ou nos arquivos, aprendendo moitísimo. Perdón. É verdade que as miñas novelas hasta agora saliron ben paradas desde o punto de vista do análisis histórico, pero non é o que me importa a hora de escribir, porque o que me importa é contar unha historia. E igual que falaba de exemplos do cine ou de guiones, ou que podemos falar moitísimo, ou das estruturas ou demais, gustaríame facer unha recomendación. E sei que vou dicir un nome que a rapaces de 16 ou de 15 anos valles meter medo, pero de verdade que é divertido lelo. O mellor libro que explica como se contan historias que eu coñeza é A poética e a retórica de Aristóteles. Eu sei que soa un pouco Aristóteles e tal, pero non é un peñazo, de verdade, é super divertido. Mirade, Aristóteles ten unha frase tan boa que di que, por exemplo, o final dunha historia chámase poética retórica porque era o modo no que os griegos decían que era como se contaban historias, ou ben no teatro, ou ben falando como un orador. O que estou precisamente intentando facer agora, que fixen un principio curioso falando do pan, que seguro, ou espero que vos chamara a atención, despois, cando empezabais a despistaros, falei dunha caralla enorme encima dunha panadería, co cal volvín captar a vosa atención, foi o clímax do primeiro acto. No segundo acto eu vou desenvolvendo as cousas que creo que son interesantes, poñendo os exemplos cercanos. Espero que a diferencia xeracional non teña sido un problema, que Assassin's Creed, Gladiator ou para fijar funcionaran. E teño que chegar a un final que teña sentido co principio. E decía que Aristóteles en Poética e Retórica ten unha frase tan boa que di que un final debe ser tan inevitable como inesperado. Se vos gusta contar historias ou se vos gusta saber como se contan historias, direivos que a día de hoxe, en calquera librería del Hollywood, eu vivín en Los Ángeles durante un tempo da miña vida, a sección dedicada aos guións de cine é enorme sempre, porque Hollywood ten moitos artistas e moitos actores, pero ten tropecentos máis actores fracasados e guionistas fracasados. É unha das cousas que máis se venden nas librerías é material de como contar películas, como escribir guións. En calquera librería de Hollywood, o primeiro libro de referencia de como escribir guións é Aristóteles, A poética e a retórica. É divertido. Bueno, as historias teñen o seu tempo, a súa forma de contala, como explica Aristóteles. Ás veces hai que facer algunhas trampas, pero sempre teñen tres actos, un principio, un medio, un final. Hai algunhas que non son así, pero non son así por pequenos detalles que axudan a reforzar esa historia. Por exemplo, seguro que tedes visto algunha película de James Bond. Todas as películas de James Bond teñen 4 actos. O primeiro acto da película, antes das letras, é o final dunha misión anterior de James Bond. Estános dando a comprender como é o persoaxe e a situación na que vive James Bond nese momento. Despois empeza a historia, pero o primeiro acto é finalizar esa misión da que estaba pendiente. O mesmo pasa con Indiana Jones. Seguro que moitos tedes visto Indiana Jones, ou supoño, porque foi un éxito, é un éxito que traspasa xeracións. Indiana Jones ten 4 actos tamén. Comeza cun primeiro acto no que coñecemos o persoaxe, a famosa escena de que vai roubar o ídolo, a pedra o persigue e tal. Estános dando a coñecer a un arqueólogo moi peculiar, porque aseguro que eu coñezo, non sei, a 60 ou 70 arqueólogos. Non coñezo ningún que andivera dando voltas cunha pedra grande detrás e que tivera que saltar e que levara un látigo. Non é verdade. Sin embargo, gracias a Indiana Jones, hai moita xente que quiso estudiar arqueoloxía. Isto é como cando Julio César sacou aquel disco de tangos. Era para Julio Iglesias sacou aquel disco de tangos. Era para telo matado, porque menudo, bueno, eu creo que ese Gardel hubiera levantado a cabeza, hubiera lle dado unha paliza. Pero tuvo algo bon, serviu para que moita xente se acercase ao tango. Pois isto é igual. Indiana Jones non é un arqueólogo nin parecido, pero serviu para que moita xente se acercase á arqueoloxía. Tamén en Indiana Jones poderíamos falar de multitude de errores históricos que non teñen ningún sentido. Pero non importa, volvamos á segunda parte da conferencia, non importa. O contar unha historia, inda que ten un marco que teña que ser veraz e que concorde e que dea unha sensación acordo á súa historia, o que importa é a propia acción, a propia narrativa. Iso que fai funcionar as historias. Cunhas normas e cunhas estruturas que sabemos moi ben, e que sabelas non se lles quita importancia. Eu xa sei o que estades pensando, sobre todo aqueles que vos gusta escribir. Eso non fai falta.
Eu se quero escribir unha historia vou escribir algo completamente distinto, salíndome das normas. No, meteré de pata. Mirade, cantas notas musicales hai? Cantos colores hai? E pensade, cantas pinturas se teñen pintado? Cantas partituras se teñen escrito? Non fai falta que haga moitos ladrillos cos que montar unha historia. Non se necesitan moitas notas para tocar desde, bueno, non sei se reggaetón é música ou non, pero desde reggaetón hasta o Bo do Moscardón de Korsakov ou o terceiro concerto para piano de... foise mora o nome. Bueno, calquera peza clásica, ou a novena sinfonía, ou calquera. As mesmas notas sirven para todo eso. Os mesmos colores sirven para pintar como Picasso, para pintar como Velázquez. O mismo pasa con contar historias. As normas, as estructuras básicas, que son algo intrínseco ao ser humano, porque é a nosa forma de entendelo. Pensade unha cousa. Se vosos pais os preguntan como vos foi o día cando chegades do colexio, a realidade é que o contades como se narrarades unha historia, cun principio, cun nudo e cun desenlace. Cheguei a clase, puxeron un examen, saliume ben, saliume mal. Cheguei a clase, vin os meus amigos e pasámoslo ben. Contas as cousas como un principio, un nudo e un desenlace. Nós entendemos a nosa vida como unha historia, a vida da nosa xente que nos rodea, do noso tempo. Entendémolo como unha historia. Por tanto, unha cousa é o ensaio histórico e outra cousa é a narración. Non teñen por que parecerse. E cando a narración se inmiscúe no territorio histórico, ten que facelo únicamente para que teña sentido. Vou poner un exemplo moderno. Mirade, se eu quixera escribir un ensayo sesudo sobre a sociedade do século XX, tería que dedicarlle moitas páxinas, do século XXI, tería que dedicarlle moitas páxinas, por exemplo, á influencia de Internet. Tería que dedicarlle moitas páxinas a como é posible estes soportes digitais e que estamos teñendo esta conferencia así, ou que cheguen mensaxes desde outra punta do mundo nunhos segundos ou demais. Pero como escritor, en lugar de dedicarlle 40 páxinas a eso, eu falo dunha muller que sale a correr pola mañá, leva un teléfono no que vai escoitando música e de repente recorda algo e colle o teléfono e compra, recorda que se olvidou de comprar lavabaixelas e colle o teléfono e compra unhas pastillas de lavabaixelas a través de Amazon. E o día seguinte entreganllas en casa. En 4 frases eu resumín esa parte da tecnoloxía. Vai correr cun teléfono, e poñolle a contestar unha chamada. E contesta unha chamada importante que daría inicio á historia, como, por exemplo, o seu noivo que lle di, voute deixar, ou puxenche os cornos outro día. E despois ela fai esa compra. Estou mostrando a sociedade, e ten sentido desde o punto de vista sociolóxico, pero non estou dicindo verdades, non estou contando como todo eso sucede, non estou facendo un análisis de como se produce esa posible compra por teléfono e demais. Esa é a diferencia. A narrativa ten que centrarse nas accións e darlle importancia á propia narración. A historia ten que centrarse en explicar como sucederon as cousas. Por outro lado, e xa para acabar a conferencia, que xa estaríamos nesa media hora que me pediu Vicente, quero que entendades unha cousa. A historia, ademais, intenta explicar as cousas a razón do que sabe, de tal maneira que moitas veces se equivoca. Cando eu era cativo e estudiei, cando nos tempos nos que iba ao colexio, en teoría, en Galicia había unha fortísima herencia celta que tiña habido do norte, das celtas que veíamos na Normanda, na Bretaña e demais. Eso é o que eu estudiei nos meus libros de texto. A día de hoxe sabemos que eso é unha soberana tontería, e non ten razón ninguna. Que a nosa herencia celta é de feito algo que ten moito que ver co rexurdimento do século XIX, como os intelectuais galegos plantean unha identidade propia. E, sin embargo, a realidade histórica nosa, por exemplo, que somos desde o punto de vista político o único porción de todo o territorio da actual España que podíamos reclamar unha entidade histórica válida por ser o antigo reino suevo, eso perdeuse. A historia dunha maneira hasta que se demostra o contrario.
Pensábamos que Neandertales e Homo sapiens non se tiñan mezclado hasta fai 15 anos. A día de hoxe sabemos que eso é así. Hai moitos momentos da intelectualidade, desde que o home empeza a investigar a historia do seu pasado, nos cales tuvo que recuar, tuvo que cambiar de opinión. Por tanto, a hora de contar unha historia, non debe ser importante eso. Un debe basarse no que se sabe, que pode ser certo ou non, porque a historia demostrará cousas que cambiarán. Mirade, un arqueólogo moi famoso atopou un papiro no que se falaba de que os antigos médicos exipcios podían predecir o sexo dos bebés dunha muller embarazada. Se sería un meniño ou unha meniña. Cando escribiu aquel home, a finales do século XIX, todo o mundo ría dele e dicía, pero que tontería, tal, eso sería unha mentira, eso non tería sentido ningún, tal, non sei que, eso non poido ser así. Bueno, foi un momento na que a arqueoloxía estoupou, foi a traducción da Pedra de Roseta, permitiuse entender o exipcio antigo, aquelas referencias aos médicos faraónicos obsesionaron a moita xente. A día de hoxe, iso que por un momento pareceu que non tiña sentido, sabemos que é verdade. Coa orina da nai, poñíase sobre macetas onde se tiña cebada e trigo, e a carga hormonal na orina da nai fai que ou a cebada ou o trigo xerminen antes, determinando con bastante acerto se o neno que está esperando é unha meniña ou un meniño. A día de hoxe xa está demostrado. Evidentemente non é o test máis fiable para coñecer, non é como unha ecografía, pero ten unha certa base científica que sabemos que ten un sentido. Así que algo que se descubriu chamou a atención porque parecía increíble, pero non se creeu, e a día de hoxe sabemos que é verdade. A historia vai cambiando según o que se descubre. E o escritor o que debe pensar é en contar unha historia que funcione, desde o punto de vista da narración en sí mismo. Que teña sentido como ese pan de que falaba ao principio. Cada cultura que nos rodea ten unha importante parte da súa dieta basada nun cereal que lle dá sentido ao súa entorno xeográfico, social, económico. En Asia hai países que teñen o arroz, falaba antes de México e o maíz, o trigo e o centeo nas partes onde fai máis frío, como todo o norte europeo ou aquí en Galicia, ou a cornisa cantábrica. Ese resto histórico da vida presente é o que dá sentido á historia que se queira contar. E tens que ser fiel a eso, pero sobre todo tens que ser fiel a túa propia narración. O traballo, como ben puxo Vicente no anuncio da conferencia, é caminar na corda floxa. Ten que buscar ese equilibrio. Porque, claro, se non soa veraz, o lector tampouco lle gustará. Pero nunca debe primar. Se quixera que primara a historia, escribiría ensaios históricos. O que debe primar é a narración, sempre por encima. E, ademais, todas as que funcionan, todos os grandes éxitos, sempre foi así. Por exemplo, por acabar cun pequeno detalle de outra coñecidísima, El nombre de la rosa, de Umberto Eco, é moi fiel a moitas cousas históricas, pero ten moitos disparates. Para empezar, antes falaba da poética da retórica de Aristóteles, o leitmotiv de El nombre de la rosa é a comedia perdida de Aristóteles, que non se volve a ver, non se sabe del. Umberto Eco dá a posibilidade de que existira de verdade unha copia. Por qué? Porque a narrativa ten que funcionar como ten que funcionar. Ten as súas propias normas, como vos decía. E sempre debe primar eso sobre a historia. Non sei, é moi difícil, porque como non lle vexo a cara a xente, non sei se gustou, se non gustou, encima coa mascarilla, todo isto, non sei. Bueno, eu creo que fixen 34 minutos ou non, un poquinho máis. Non sei se está ben, Vicente, ou non. Sí, está perfecto. Vamos a empezar o turno de preguntas e como estou coa palabra, pois non me vou cortar, non? Todo o que dixeches é certo, é dicir, tú escribes novela histórica, novela. Unha novela non é un ensaio, eso é así, a novela ten que entreter e o ensaio é un estudio riguroso.
pero as túas novelas tamén son rigurosas. O sea, non quero que ninguén se le vea aquí un engaño, é dicir, a túa verosimilitude sabemos dela. Eu sei dela hasta o extremo de unha cousa que podes contar, se queres, canto pesa unha cota de malla, canto pesa unha espada, esas cousas que probaches, porque eu sei que para escribir unha das novelas probaches a poñerte na equipación e no momento dese momento histórico. Por iso que as túas novelas son moi exactas en moitas cousas, independientemente de que son novelas, e as novelas teñen que entreter, pero son moi verosímiles. Eu creo que a primeira pregunta, a partir de aí, cada un, pois, que pois, se pode levantar a mão, ben, e se non, a voz, a alzada que desconecten o micro. Gracias. A ver, sí, claro que hai que ser veraz. Sí, eu teñome vestido con cota de malla, e máis, de varias épocas distintas. Teñome vestido con cota de malla do século X, tamén do século XII, teño vestido con almofare, con gambesón, teño sostido unha espada de distintas épocas, tanto unha espada vikinga como unha espada medieval, sei un pouquiño de esgrima, como se ben sabes, tiro con arco desde fai moitos anos, e sí, a documentación, bueno, de feito, en Fierro, como ben sabes, o protagonista desahuciado na fronteira que supón a Ribeira do Guadiana acaba facendo uns cartiños, facéndose apicultor, e empecé a investigar tanto sobre as abellas que ahora mesmo eu teño tamén colmeas e teño as miñas propias abellas. Sí, pero o importante é a narración. E sí, é verdade, eu salín ben parado hasta agora. De feito, donde aullan as colinas que tanto lle gusta a Aurora é tema de tesis doctoral en dúas universidades. Porque a proposta que eu fago de como Octavio Augusto se comporta en España gustoulle a varios historiadores. Sí, pero seguramente, inda que fora certo e verosímil, por exemplo, donde ollan as colinas, eu fago unha hipótese sobre como se comporta Julio César e Octavio Augusto nun momento concreto. A mellor dentro dun ano que ven aparece unha cousa distinta, un papiro, aparece un papel, aparece, o que sei, calquer rastro arqueolóxico importante que demostra que o que eu digo non ten ningún sentido. Deixaría de ser unha boa novela por eso? Ou deixaría de ser unha novela que a Aurora lle gusta por eso? Non vou dicir que sea boa, porque a mellor hai a que non lle gusta. Bueno, tamén lle gusta, isto gustará aos rapaces. Ibase facer unha película onde ollan as colinas, pero con todo isto da pandemia e tal, de momento parouse, pero sería a miña primeira novela que pasaría ao cine. En todo caso, ese cambio histórico faría de menos a novela? Non. A novela seguirálle gustando a Aurora e seguirálle gustando o director de cine que estaba interesado en facela, independentemente de que se demostrara que eso é falso. Non ten nada que ver. Eu son o máis riguroso que podo, e sí, probo todo, teño asistido a 2 autopsias, pasei un inverno facendo botós para comprender como eran os botós, na época medieval, de oso, de madeira, de raíz de uz, de olivo, eu que sei, tantas cousas. Cando escribín Laín, pasei horas e horas e horas con luthieres que sabían construir instrumentos da época medieval, pero que quero que entendan os rapaces. Vamos a ver. A Catedral de Santiago. Todos os rapaces coñecen a Catedral de Santiago, estou seguro. O Pórtico da Gloria. Coñecédelo, tal. Pois é mentira. Non tedes nin idea. O Pórtico da Gloria era a colorines. Era como un cómic. Nós pensamos no románico como vemos agora. Pero non o Pórtico da Gloria. O Partenón. Todos os antigos templos exipcios. Claro, se ti na novela empezas falando dese colorido enorme, dice, entrou na Catedral de Santiago e alucinou cos colores e tal, non sei que. Choca, tens que buscar unha forma de contar eso dunha maneira que o lector o poida comprender facilmente, inda que contes a verdade. Eu sempre que fago referencias á policromía, procuro facelo dunha maneira moi sinxela, sen darlle a verdade que tiña detrás. Porque temos que pensar xente que non sabía ler. O que estaba era lendo nesas paredes, estaba aprendendo, estaba vendo películas, estaba comprendendo o Evanxelio e moitas outras cousas. Leccións de vida. De feito, en San Juan de la Peña, perdón, os capiteles, tan famosísimos capiteles de San Juan de la Peña, un monasterio cerca de Jaca que está excavado na pedra, precioso, unha visita que merece a pena. Hai varios deles que están dedicados á agricultura. Tes que recoller nesta época, tes que sembrar nesta época, bueno,
Ao que vou é, a xente aprendía gracias a eso. E iso non o somos capaces de comprender ahora mismo. De feito, cando vemos unha iglesia, a mitad das veces perdémonos por non entendemos o significado das súas cousas. Eu estou seguro que se ahora preguntamos que significa o peixe que aparece en moitos retablos, moita xente non o saberá. Ou, incluso algo máis fácil, o cordeiro, ou o león, ou as abellas que aparecen xunto a San Ambrosio, ou perdemos ese linguaxe. E hai cousas que se as quixera contar da maneira que ten sentido naquel tempo, a día de hoxe non funcionarían. Entón, eu sí, procuro ser o máis riguroso posible, claro que sí, pero, polo menos no meu caso, sempre a importancia ten a narración, sempre. E aparte, todas as novelas, películas, videoxogos que funcionaron, sempre tiveu máis importancia a narración que a historia. Eso, Braveheart, Ben-Hur, Apocalipto, tampouco ten moito sentido históricamente, Apocalipto, pero é así, Vicente, ten que ser así. Somos novelistas. E aparte sería moi pretencioso pola miña parte sentar cátedra en calquera cousa histórica, verdade? Moi ben. Non sei se tedes algunha pregunta dentro dos centros. Veña, home, que non cobramos. Preguntado o que quirades. Bueno, este home ten que pagar a casa, o sea que a ver como facemos. Aurori, tes algunha pregunta? Bueno, sí, primeiro unha pregunta, e logo falo do libro, un momentiño. Bueno. Eu quería saber, non sei se me escoita ben. Sí. Sí. Unha persoa tan polifacética como tú, que tes moitas materias a que te dedicas, a pesca, a cociña, a escritura. Eu quero saber cando decidiches comenzar a escribir e como cambiou a tua vida por esa decisión que tomaches. Fai moito tempo, foi desde adolescente, tiñas esa paixón ou non sei, cando comenzaches a escribir e por qué? Que motivou a empezar a escribir? Vale, desde que teño uso de razón. Desde que era un meniño pequeno. Eu empecé, bueno, aquí está a miña próxima novela, un cuaderniño, aquí están notas, investigacións, dibuxos, cousas de... Bueno, non se ve moi ben, pero desde que teño uso de razón levo sempre un caderniño encima e vou contando. Ao principio contaba contos, ao principio non entendo a miña vida sin ser lector e sin ser escritor. Os libros de pequeno foron os meus mellores amigos e, bueno, teño claro desde pequeno. Hai un momento fundamental, teño a sorte de poder vivilo desa maneira na miña cabeza e revivilo e pensalo, que foi descubrir Antoine Saint-Exupéry. Sen dúbida alguna, El Principito, Volando Solo, bueno, de feito sempre lamentarei enorme e profundamente que descubriran o seu corpo, porque aquelo de que desaparecera no aire voando era unha idea moito máis romántica e preciosa que aquelo de que descubriran o meu admirado Antoine Saint-Exupéry. Ele inspiroume, a máis sendo xa adolescente, descubrín que el tamén levaba estes cadernillos de hule, naquela estupidez, imbecilidade propia deses anos tan mozos, puxeme hasta fachendoso, pensaba, anda, pois eu fago igual que este e tal. El descubrime as miñas dúas vocacións, tanto a aviación como a escritura. E sempre souben que querería ser escritor. Pero meu pai era pintor, e a verdade é que ser artista e vivir do mundo do arte, calquera que sexa, literatura, pintura, escultura, calquera, fun consciente, vivindo nas carnes de meu pai, que era moi complicado. Meu pai tuvo ao fin da súa vida un certo éxito relativo, colleu, conseguiu unha pequena exposición en Nova York, pero o resto da vida non puido vivir da súa pintura. Entonces, desde os momentos adolescentes, eu tiven seguro que eu quería ser escritor, pero tiña que facer outra cousa. Nun principio, eu apunteime a matemáticas, pero con esa visión romántica e bohemia que tiña eu da vida, cheguei á conclusión de que eu era medio tonto, porque eu quería ser matemático, pero eu quería ser Galois ou Euler ou unha cousa así, eu quería, eu que sei, dar sentido a nova teoría sobre a repercusión dos focos nas elipses ou falar da teoría do caos ou eu que sei. E dime conta que non, que eu era un estudiante normaliño, iba probando e tal, e que non iba a poder facer o que eu quería nas matemáticas. E non pasa nada, hai que aceptar na vida. Eu soñaba con ser Galois, con
resolver a mitade dos problemas matemáticos ou das paradoxas matemáticas do meu tempo e o día seguinte batirme nun duelo, que é unha historia moi interesante. Galois, moito do que nos deixounos escrito apresuradamente nunha noite de moita presa, porque o mencer seguinte tiña que batirse en duelo. Eu quería ser eso e non o era. Non pasa nada, non pasa nada. Tuve que aceptar que non era tan bon como a mí me gustaría ser, e buscando algo pensei, bueno, se esa afición que teño da aviación e tal, busco como unha profesión, tiña o inconveniente de que era complicado porque non había público, había que traballar, había que pagar unhas facturas para... Bueno, era caro, pero, bueno, con tesón, paciencia e uns cantos anos, pois convertíme en piloto, sempre sabendo que o que quería era escribir. O principio que as miñas dúas primeiras novelas foi así. Despois a Sur deume un certo éxito e xa que a cousa cambiou. Xa puiden reducirme, xa puiden deixar de cruzar o Atlántico, dormir na casa, tal. Agora coa pandemia esta, pois todo volveuse a escarallar, pero eu estaba moi ben. Eu volaba 4 ou 5 días ao mes desde Coruña, tranquiliño, e o resto dedicábame á literatura. Bueno, fixen un resumen rapidiño da miña vida, pero sí, desde pequeno, sempre sabendo que, por desgracia, a literatura era difícil. E inda que a día de hoxe podería vivir relativamente da literatura, eu sempre digo de min mesmo que eu son de primeira división, pero de postos de descenso. Estou traducido a 4 ou 5 idiomas, eso. Vendín 300.000 copias, non millóns. Wilbur Smith leva 25 millóns de copias vendidas, pareceme. Figueroa leva 10 ou 12, a esa xente, Stephen King ou tal, esa xente sí que sabe que non ten problema. Eu, se a miña seguinte novela sale mal ou se deixo de traducir ou tal, as facturas hai que seguirlas pagando. Entonces, bueno, estou aí, pois eso, reducido, traballo, bueno, ahora xa non estou reducido polo da pandemia, pero compaxinando ambas as dúas cousas, é moi afortunado e moi feliz de poder telo así. E os rapaces que están pensando a que se van dedicar na vida, deixádeme que vos dé este consello. Pensade o que vades a facer desde o punto de vista do traballo. Sabes? O sea, non pensedes, gústame a bioloxía, sí, pero que traballo vas a facer? De que hora a que hora vas a estar? Vas a estar nunha oficina, vas a ter un traballo fora, vou a ter ingresos, non os vou a ter. Pensade que tipo de vida vades a levar. Porque poucas cousas hai máis maravillosas que traballar algo que che gusta. Pero tes que ter en conta que o que che gusta, o mellor non che leva unha vida que che guste. Me refiro nesto. Non é o mismo ser biólogo e estar traballando de campo que estar encerrado 18 horas mirando por un microscopio. Son traballos completamente distintos. Cando pensedes no vosso futuro, pensade no traballo que vos gustaría desempeñar. Como vos gustaría vivir. A ver, non sei se tedes algunha pregunta por aí. Hola. Logo suspenderán o examen, pero... Sí. Hola. Hola. Cal é o maior erro histórico que ti coñezas de unha novela histórica? Bueno, como rapaz buscando carnaza. Hai moitísimos, hai moitísimos. Hombre, vamos a ver, en Gladiator hai un momento no que se ve unha bombona de gas nunha das vigas dos carros nos que corren no Coliseo. Por exemplo, chamanlle Coliseo e non é a verdade, non é Coliseo, era un anfiteatro. Coliseo é algo que ten que ver con que había un coloso que manda instaurar Nerón ali ao lado do Coliseo, é un nome que se fai famoso moito despois, nos tempos de Gladiator non se chama Coliseo. Hai moitísimos errores, moitísimas películas, máis pequenos ou máis grandes. En Braveheart hai un momento no que se ve unha furgoneta, o sea que... Pero é inevitable, pero non creo que eso sea importante, repito, o importante é que a narración funcione. Eu creo que sería peor ou máis significativo un erro que estropease a narrativa, pero non algún pequeno erro histórico así dese estilo, sobre todo se te das conta que está feito adrede porque queren obviar esa parte. Por exemplo, cando antes falaba de que en Braveheart o protagonista comeza sendo un pequeno pobre e tal, en lugar de ser un noble, como era en realidade, eu estou convencido que o guionista, Randall Wallace, que é un guionista moi coñecido, sabía perfectamente, porque basta abrir Wikipedia ou facelo en calquera buscador para saber que William Wallace era un noble escocés. Pero el sabía que tería maior impacto a perspectiva dun rapaz pobre que a perspectiva dun noble. Entonces,
Errores históricos, hai tantísimos, pero non creo que teñan tanta importancia. Pero como estarades esperando que vos diga algún outro, pois eu que sei, vamos a ver, deixame pensar nalgún. Bueno, mira, en Gladiator hai outro importantísimo, aparece un elefante, pero aparece un elefante asiático en lugar dun elefante africano, por exemplo. Eu que sei, que hai tantísimos, en tantas distintas películas, xogos, hai moitísimos. Moitísimos, moitísimos. Pero non pasa nada, non ten importancia. Non se debe enfocar desde ese punto de vista. Non sei se tedes alguna pregunta máis por aí nos centros. Bueno, mentras tanto, vamos a ir rematando tamén, pero bueno, eu non quero deixar de escapar sin facer outra pregunta. A propia historia que se estuda tamén é novela. É dicir, dependendo que na conte, por exemplo, para ensalzarse en algún determinado momento, sabemos perfectamente que a batalla de Covadonga non existiu. 32 astures, por moi astures que sean, que por moitos chuletos que se metan no corpo, 32 contra 100 e pico mil musulmáns, hombre, somos do norte, pero amiguiño, non? Entón, é a propia historia, que a historia que se estuda. Entonces, esa tamén é novela. A ver, pero que estamos a falar de algo parecido que falábamos antes. Vamos a ver. Eu creo que hai que diferenciar na historia que temos basada únicamente en crónicas e na historia que está apoiada nos datos arqueolóxicos. Naqueles tempos e máis antigos, ás veces sí que temos ese tipo de cuestións. É lóxico. Tipos un exemplo, pois eu poño un exemplo do norte de España, pero un moi sonado, é, por exemplo, en Egipto, cada novo faraón se podía borrar os cartuchos e as inscripcións, se borraba a memoria dos anteriores, ou daqueles aos que quixera desprestixar, ou que non foran da súa dinastía, ou... Bueno, sempre foi así. Evidentemente, os grandes reis, emperadores, encargáronse de ter os seus biógrafos, de contar a historia a súa maneira, de convencela na súa... Pero hai que pensar que o historiador serio, o ensayista serio, intenta eludir esas cousas. É dicir, intenta ser obxectivo. Nunca é posible. Evidentemente, acaballe dando, como no periodismo, acaballe dando o seu propio empaque, a súa propia idea a iso que intenta transmitir. Sin embargo, o capital do que acabas de dicir é o que estaba dicindo antes. Entendemos a historia como unha narración porque o noso cerebro funciona para entender as narracións. E que nós, como decía antes co exemplo de se che preguntan como che foi o día, cóntalo cun principio, cun nudo, cun desenlace. De feito, na historia, inda que non sea así, basta, eu que sei, a Guerra dos 30 anos, as pelexas despois de reforma contra reforma e demais. As versións oficiais, en calquera libro que leas, non teñen nada que ver, é moito máis complexo. Sin embargo, había que poñerlle un principio, un nudo e un desenlace. Casi todas as guerras son moito máis... A Primeira Guerra Mundial é unha guerra que todo o mundo intenta evitar e, ao final de todo, métese aí todo o mundo. Nos libros de historia, que o asesinato do archiduque. Pero non é verdade, realmente non foi o elemento detonante, se analizas con gran detalle. Igual que na Segunda Guerra Mundial, os pactos de Versalles, a presión económica sobre Alemania e tal, non. Pero estás facendo unha narración, estás simplificando e estás dando unha narración. É moito máis complexo. O importante da túa reflexión, Vicente, na miña punto de vista, na miña opinión, que pode estar trabucado, é que ti mismo estás recoñecendo o que estábamos falando na conferencia. Temos que narrar para entender. Pero, de feito, non é así. A historia non era así, non era unha narración. As cousas non están concatenadas, nin cada causa ten unha súa consecuencia. Non. Hai moitas cousas que non teñen ni causa ni consecuencia, que suceden por puro azar. Pero para entender a historia, para poder recordala, buscámoslle unha forma de enlazar unha con outra. O que volve á idea principal que eu quería decir. O que importa é a narración. Perfecto. Non sei se tedes aí unha pregunta, Benita, desde o centro do IES García Arbón. Metinlles medo, rapaces. Vou conectar isto que se me acaba a batería. Como escritor, como
como se pode manter unha constancia? Como escritor... Unha constancia? Pero no traballo, cas horas de traballo, non entendí ben a pregunta. A hora de escribir, quero decir, cando tes uns momentos nos que non te apetece escribir, como se supera eso? Traballando. Igual que cando non te apetece levantarte ás 4 da mañá para sacar o primeiro vuelo do día. Hai que facelo e punto. A inspiración que me colla traballando. Unha frase que lle teñen atribuído a Picasso, a Beethoven, a moitos... Hai xente que pensa que escribir é... eu sinto mediante páxina en blanco e ven imaginación e venme as musas e contanme cousas. Non. Escribir é pico pala. Dalle moito. Porque a máis o máis importante de escribir, e vai te sorprender, non é escribir, é borrar. Encher unha páxina de letras é unha cousa que fai calquera imbécil. Calquera. Que esas letras que deixas na páxina merecen a pena, esos non fan os xenios. Mira, un escritor é un egocéntrico con papel disponible. Nós o único que facemos é pintarraxear. Pero todo eso que facemos non vale de nada. Sabes o que vale? Cando esa tinta e papel se transforman en sentimentos. Se Aurora ou Vicente se emocionaron ao ler Donde aullan as colinas o fierro, entón o que eu fago merece a pena. Porque pensa nunha cousa, cantas historias e cantos contos se teñen contado? E cantos recordas? Os que merecen a pena recórdanse. As boas historias se recordan, as outras non. Con todo isto, que parece que me desvío, o que quero dicir é que o que hai que facer é traballar. Traballar. Non hai... É verdade, hai cousas, hai genios en todo, nos deportes, na música, pero traballar. Mira, hai unha anécdota moi famosa. Din que Miguel Ángelo era... Teotopoulo o comendatore. Bueno, cando Miguel Ángelo, o escultor, estaba preparando David, din que levaba moito tempo analizando o bloque de mármol no que o iba a facer, porque a máis tiña unha falla o bloque de mármol. O comendatore pasou por ali e decía, pero levas 2 meses mirando para aí, que estás facendo? Dicía aí Miguel Ángel, laburando. Non estaba co martillo e co cincel, pero levaba 2 meses facendo bocetos, mirando po bloque, mirando como facía. Sempre que busques figuras de grande xente, Rafa Nadal cambiou varias veces de forma de xogar, tal. Aparte é un tío humilde, fantástico, eu teño levado un par de veces en avión, é un tío, bueno, un 10. Cando lle preguntas, sempre di entrenar. Calquera cousa que fagas na vida, se a queres facer ben, traballar. Mira, os xaponeses din, para ser maestro de bonsai, que outra das cousas que me gusta a mí facer os bonsais, un tipo non pode ser maestro de bonsai hasta que non cumplo 60 anos. Porque pensan que se eres máis xoven non tes nin a experiencia nin a cabeza posible para ser maestro de bonsai. Así que un maestro de bonsai é un tipo que ten 60 anos e como pouco 30 e pico de traballar con bonsais. A veces en Occidente nos temos moita prisa, pero o único secreto é traballar. Cando miras a historia de grandes persoas que conseguiron grandes éxitos, menos poucas excepcións, como a Mozart, que era un superdotado e aínda así conseguiu, deixou unha produción enorme porque traballou moitas horas, a maioría da xente que triunfou, que conseguiu cousas, fixo cun solo secreto, traballando, dedicándolle moitas horas. Entón, cando a mí non me apetece escribir, bueno, pois fumo un cigarro, bebo un whisky, dou unha volta, tiro unhas flechas, atendo momentos nos bonsais, fago calquera das minhas cosas que me gustan 10 minutos, pero sempre dicindo, bueno, son e 38, pois veña, hasta unha, e a unha volvo a empezar. E se non se me ocurre, pois volvo e sigo, e penso desde outra maneira. E se non se me ocurre como facer que isto encaixe en aquelo, pois penso noutra parte da historia. E ao mellor, pensando nesta outra parte da historia, resolvo esa anterior. Traballar. ¿Tedes alguna outra pregunta? Bueno, eu sei que a Aurora quere facer un acceso e comentar esa novela que ten en concreto. Bueno, Aurora, tes a voz. Gracias. Bueno, eu quixera aproveitar aos rapaces e rapazas dos centros, aproveitar para que veñan á biblioteca a ler este libro. É unha novela histórica, pero non vos asustendes, que sempre preguntantes cantas páxinas ten. Este ten
250. Entón, quero dicir, é unha historia, para min é unha xoia literaria. Eu, la verdad, fai anos que está na biblioteca, pero a leí fai pouco. Encantoume. Trata a historia de un lobo aquí na a nosa terra de Galicia, e que ve como matan a súa compañeira loba. A partir de aí, é cegado por a rabia e impotencia e quere cazar a cada un dos asesinos que mataron a súa compañeira de vida. E creo que notase a paixón de Francisco Narma por a naturaleza, por o compromiso con o medio ambiente. E creo que é unha novela para vos, para os rapaces, para meter unha novela histórica é moi importante. A temos aquí en físico e tamén podedes ler en libro digital, Galicia Lé, a través dos que sodes socios da biblioteca. Hai unha escena, permíteme, Francisco, hai unha escena que é preciosa, é preciosa. É que cada párrafo te pon a pel de gallina. Isto é cando o lobo, no seu recorrido buscando aos asesinos da súa compañeira, atópase co mar. É unha historia tan preciosa que merece a pena. Emocioname porque é unha historia preciosa do lobo. Creo que para nós que somos de aquí de Galicia, que temos moitas leyendas de cando éramos nenos que nos contaban os nosos avós, a historia do lobo é moi interesante. Recomendo 100%. E gracias, Narva, por escribila. Pasa a formar parte dun dos libros de cabeceira. Gracias. Rapaces, aquí atendes. Donde aúllan las colinas. Eso. Gracias, Narla, unha conferencia preciosa. Bueno, gracias a ti, Aurora. Eu emocioneime agora, de verdade, cando dixeches o de a escena do lobo atopando o mar, porque para min tamén é unha escena moi importante. Eu, cando me preguntan cal é a miña novela favorita, ti queres a todos os teus fillos, pero eu teño algo moi especial con Donde aúllan as colinas, porque é a miña novela máis íntima, máis persoal, na que máis rabia vertín. Foi un experimento, eu quería facer unha novela histórica que non fora histórica, que fora un conto. É un conto como os que me contaban a min o carón da lareira. É casi máis eso que unha novela. É moito máis poética, moito máis dixerible, fácil de ler, é completamente distinta. Pero o que máis ilusión me fai é que che emocionara esa escena, porque eso significa que o meu traballo está ben feito. E direiche que foi algo que fixen moi conscientemente, porque o lobo sempre foi importante para min. Eu vivo nunha zona coa segunda maior población de lobos de Galicia, escoitos moitas veces, vivo no medio da natureza. Agora, mentras estábamos falando, un pito picapinos estivo aquí, pasou tamén unha garduña que irá a camiño para acostarse, que xa é tarde. Vivo no medio da naturaleza e os lobos son animais moi importantes para min. Fixen a novela con todo ese cariño, intentando verter parte do meu amor pola naturaleza e por Galicia, por suposto. Agradezocho moito. É verdade que acertas de pleno porque, de feito que eu saiba, a única novela que eu teño que é lectura obligatoria en algúns institutos ou que está recomendada como lectura é Donde aúllan as colinas, probablemente porque é cortiña, é fácil de ler, esas cousas e tal. Así que, se os rapaces se queren animar, eu teño dado conferencias por aí adiante na Balmoral de la Mata ou en outros sitios ou tal, en 4 ou 5 institutos onde teñen leído Donde aúllan as colinas como lectura obligatoria. Así que, bueno, que sei que aos rapaces podelles gustar, sí. Bueno, non sei se tedes algunha outra pregunta. Rebasamos xa con creces, como nos está ocurrindo en as anteriores conferencias, o tempo. Francisco, moitísimas grazas. Grazas de todo corazón. Grazas por escribir Donde aúllan as colinas. Fierro. Eu leería unha parte de Fierro, pero destrozaría ao final e faría o spoiler, pero non o vou facer, sabes a que parte me refiro. Sí. Moitísimas grazas. Grazas por estar con nós. Gracias por atender a petición da biblioteca. Gracias aos centros, aos profesores. Vémonos na seguinte conferencia, que será o venres que ven, que teremos a Domingo Villar, ca serie policíaca, cambiamos de xénero, cambiamos o rexistro e nos vamos con a serie de Domingo Villar e o inspector Caldas. Francisco, moitísimas grazas de todo corazón. Vémonos, esta é a túa casa, non sabes.
Grazas a vos, ao revés, contade comigo sempre que queirades, o que máis teño ganas de estar ali, espero poder ir a visitarvos pronto, que busquemos algunha excusa para facer calquer acto na biblioteca cando nos deixen. Grazas a vos, por favor, dalle unha aperta forte a Domingo, que é un tío xenial, seguro que os rapaces o pasarán moi ben, a serie de Leo Caldas é fantástica e ele explícase moi ben. Espero que o pasarades ben, o intentei no facer divertido. Espero que comprendades que é moi difícil, porque falarlle unha pantalla sen ver as caras do público, e ademais, gustame dar as conferencias de pé, movéndome, facendo preguntas directamente, non é tan fácil como outras veces, pero espero que o pasarades ben e gracias. Contade comigo cando queirades. E os institutos igual, se algún día nunca lle dixen que non a un colexio, ainda que sea un problema de axenda, se alguén quere organizar algo que sexa, que conte comigo. Sempre estarei disposto a facer o que sea polos rapaces. Moitísimas grazas. Bueno, pois aquí nos despedimos hasta seguinte.